Ben, agora vou vos explicar os impactos dos usos da auga. Está na página 69, aquí sí que non hai cambios, vale? Simplemente puxemos de xeito esquemático para que o podes entender mellor. Empezamos entón por o esgotamento dos depósitos. Quitaría a palabra naturais, ainda que vos lo pon no libro, de auga. E por que vos digo isto? Bueno, falamos primeiro dos depósitos. Hai tres tipos de depósitos. Os encoros, que obviamente non son naturais, por eso borraría esta palabra. Lagos e acuíferos. Os lagos son estas zonas máis profundas nos que se acumulan ou van as augas de arrollada ou ven as augas dos ríos a parar. E os acuíferos serían estas rochas porosas onde as augas subterráneas vanse a acumular sempre cando estean rodeadas de rochas que sexan impermeables. E, por outra banda, teríamos as plantas desalgadoras de auga. Onde se empregan? Aquí, pois, na Península Ibérica non se utilizan, pero sí son comuns en illas pequenas como as Canarias, onde non poden ter, o sea, non teñen nin lagos nin acuíferos. Entón, que uso poden ter? Bueno, ríos hai, pero poucos, para poder manter toda a poboación. O que empregan son estas plantas desalgadoras que o que fan é extraer o sal da auga do mar. Que pasa? É potable? O sea, poderíanos causar enfermidades se a bebemos? Non, pero sabe moi mal. Entón, realmente non serve para beber. Empregase noutro tipo de usos. Que ocorre neste tipo de depósitos? Se o consumo que facemos deles é maior a cantidade de auga que se recibe por choiva, pois se esgotan, vale? Pensade que nestes últimos anos que houbo bastante seca aquí en Galicia, os encoros baixaron moitísimo o seu nivel, houbo incluso aquí en Coruña non, pero por exemplo en Pontevedra, nas áreas de Pontevedra sí que houbo restriccións de auga. Entón, pois hai que ter un uso consciente da auga que temos, vale? A presenza de encoros causa outro impacto, que é a alteración do caudal dos ríos. Por unha banda, se está facendo un uso importante dese encoro, imaginade, pois o que vos dicía, non hai choiva, entón hai máis cantidade seca, vai a ir diminuindo progresivamente o caudal da auga. Isto fixo saber que estaba deteriorando os ecosistemas, e por iso se estableceu un caudal ecolóxico mínimo obrigatorio. Lembrade ese uso non consultivo do que falaba no vídeo anterior, que se emprega precisamente para manter nun xeito máis saudable posible os ecosistemas, as poboacións que viven nos ríos, vale? Pero que ocorre? Que non serve para todas as especies. Imaginade os salmóns e as troitas, que nacen nos cursos altos, baixan augas abaixo cara aos mares, onde pasan o resto da vida e volven, cando chega a época reproductiva, a desovar no curso alto. Se hai un encoro no medio, ese encoro é un obstáculo para a vida destas especies. E que ocasiona? Pois pode ocasionar a súa extinción, vale? Ou van por outros ríos, ou neste caso teñen como unha especie de radar específico que saben exactamente volver polo camiño polo que saíron, digamos. O salmón que naceu nun determinado río volve a ese río. Se hai un encoro, pois xa non podería volver. Desaparecen as troitas e desaparecen os salmóns no que sería ese río. E por último, imos ver un problema que afecta moitísimo a costa leste da Península Ibérica, o que é o Levante español, vale? Que ocorre? Toda esa zona que é dende a Costa Daurada, todo eso, é unha zona que recibe moito turismo. Entón hai campos de golf, moitos hotéis, a poboación aumenta moitísimo nas datas de verán e o consumo de auga vai relacionado coas persoas que están habitando nesas zonas. Entón, que ocorre? Pois que se empeza a consumir auga dos acuíferos, nesas rexións hai moitísimos acuíferos, pero consúmese tanta cantidade de auga que poden chegar a esgotalos. Vale, algún deses acuíferos son o que se coñece como acuíferos fósiles, non se poden recargar, ou a súa recarga é tan lenta que é moito máis despacio do que a choiva permitiría recargar, polo que se coñecen como augas fósiles, digámoslo así. Que ocorre nese caso? Se sobreexplotou, o que pasa é, nestes acuíferos que están próximos á costa,
o que vai ocorrer é que, bueno, a auga salgada que ten maior densidade vai a quedar na parte inferior e na parte superior quedaría a auga doce. Se hai un pozo que chega, pois, imaginade, ao nivel de auga vai baixando, os pozos sempre se excavan ata un nivel bastante profundo para poder manterse durante o máximo tempo posible. Que ocorre se se consume máis auga doce do posible? Vai quedar na parte superior porque segue sendo menos densa. Entón, se hai un desplazamento, neste caso, se a auga doce aumenta de nivel, a auga salgada vai entrar. Se entra auga salgada, este pozo xa quedaría inutilizado, porque o que está extraéndose del é auga salgada, vale? É o que se coñecería como un caso de sobreexplotación. Se estás consumindo moita máis cantidade de auga da que se pode repoñer pola choiva, que infiltraría no terreo, vai chegar un momento en que é desplazada pola auga salgada. E aí, en ese momento, xa non se pode utilizar para o consumo humano. E, bueno, isto relacionado cos impactos dos usos da auga. Agora, veremos o seguinte punto.